chega o verán e a cousa ponse tremenda cos monstros. Saen todos os monstros, afloran. Será polo sol. Sí, falamos aí unha semana, bueno, un tempo de como se chamaba, Monstro Rosa. Sí, pois aquí son monstros, pero son monstros con ou sen consentimento. O novo libro CD de Chuches a Mil con ilustracións de Manel Cráneo. E hai monstros porque, mira... Hai unha chea de monstros, un por cada canción. Así, mira, 5 ollos. Para empezar, este xa ten 5 ollos. Son cancións, o libro trae as letras das cancións, pero a maiores veñen uns fragmentos que ao escoitar o CD de música vais escoitando un poquinho de narración, non? Rock sideral, hai o monstro orquesta, un lobo bo, este tampouco ten Me nada gusta de monstro, moito que hai incluso para as épocas do para diferentes épocas do ano, Merry Christmas peludos, e anteriormente estaba a noite de Samaín, por exemplo, e gusta moito unha cousa que di aquí cara ao final, di, agora que xa as coñecedes, as cancións, podedes cantar as cancións na casa ou no cole ou en calquera ocasión, e é moi chula esta parte que di, lembrade, un soño ben pode virar nun conto ou un conto ben pode virar nun soño. E isto ven a conta de que ao principio de todo, e ao final e ao principio. Mira, completamos. Que ao principio de todo pon. Hai preguntas remoendo nos miolos que non atopan máis respostas que outra pregunta. Por exemplo, os contos soñanse? Responde a pregunta. E os soños contanse? E aí entramos nun bucle infinito. Pois aí che ven o de... Ao final acaba dicindo iso, que un soño ben pode virar nun conto ou un conto ben pode virar nun soño, con música de Fran Amil. Chuches a Mil. Sí, son Fran Amil, Paco Cerdeira, Aaron Bouzón e Ricardo Casás, e ilustracións de Manel Cráneo, pois tedes este novo libro CD de música, contos e mil aventuras nestes monstros con ou sen consentimento.